a comenzar pois esta mesa redonda sobre a crisis dos medios de comunicación, a crisis da prensa e, bueno, eu a verdade que non me resisto a facer un pequeno comentario, unha pequena introducción para contextualizar un pouco isto do que estamos a falar. Realmente a crisis dos medios de comunicación tradicionais, especialmente da prensa escrita, é algo tan evidente que, na mentre os medios xa desapareceron, a maioría agoniza nun escenario que se move entre a desesperación e a busca dun novo modelo de supervivencia. De supervivencia fundamentalmente na rede, nos medios electrónicos. Todo elo en medio dun cambio tremendo, profundo, do sistema capitalista no que os medios de comunicación están deixando de xogar un papel prominente. Prisa, que é o primeiro grupo mediático español, que no ano 2000 tiña uns beneficios superiores a 800 millóns de euros, debe neste momento máis de 5.000 millóns de euros, permitindo a entrada no seu capital dos fondos de Wall Street e de tres grandes bancos, Santander, CaixaBank e HSBC, que se fixeron co control accionarial desplazando a familia Polanco, tradicional propietaria deste medio. Esta crise é máis que un cambio do paradigma tecnolóxico, vai moito máis ao lado. O cambio máis importante é outro, onde antes había empresas que eran propiedade de editores de xornais, hai agora empresas que son propiedade do sector financiero. Un cambio meteórico derivado da imposibilidade de facer fronte aos exagerados créditos concedidos na alegría da burbulla na que todos vivimos. A banca acabou coméndose os xornais e, sen dúbida, matando o xornalismo. Xa non influe como antes, é algo evidente, en donde a prensa, a través da concesión de créditos ou presionando a través da conta da carteira publicitaria, imponía as súas condicións. Agora son directamente os propietarios dos medios. Nesta situación, o xornalismo semella, e os xornalistas en particular, semella que estuvemos mirando cara a outro lado. Afirma o xornalista Pérez Rossinyol nun libro moi interesante recentemente publicado que a lista de temas periodísticos ausentes relacionados co sector financiero e cas súas multinacionais, Repsol, Abertis, Telefónica, é interminable. Calquera conflito destas empresas no mundo é un problema automáticamente asumido como propio por máis axentes, polos bancos accionistas e polos medios propiedade dos amos dos cartos. Aí está, en última instancia, o problema central que explica o fundimento das empresas periodísticas que moldearon a opinión pública en España durante décadas e fundamentalmente nos anos da transición política. A falla de credibilidade. Para min, elemento central deste drama. Agudizado pola caída de ventas, o escape da publicidade cara a novos soportes, o cambio cultural dos nativos digitais que xa non leen a prensa escrita en papel e a incapacidade das empresas tradicionais para topar un novo modelo de negocio nos soportes digitais. O problema non é que o modelo de negocio se derrube porque os lectores non queren pagar, senón que aos lectores cústalles pagar por unha información que non é de fiar e, ademais, que pode ler gratis en internet. Unha información de pouco calado, elaborada por redaccións moi novas e exentas de profesionais veteranos e do prestixio, que era realmente o principal obxectivo, este personal que fora formado nas redaccións dos periódicos durante anos, foi realmente o principal motivo dos seres que foron sustituindo o personal veterano por personal moito máis sumiso e, sobre todo, barato. O último libro blanco da prensa diaria, editado pola patronal, rexistra que os ingresos por venta de exemplares de diarios en España
caeron de 1.300 millóns de euros en 2007 a 1.035 en 2011, un descenso do 20%. No mesmo período, os ingresos publicitarios do sector pasaron de 1.461 millóns de euros a 782, unha caída do 46%. A patronal non ten diagnóstico, non ten discurso, mas falou de tratar de ocupar un bon posicionamento na web, onde aínda non hai negocio, aínda que si boa posición dos xornais. Todo semella o anuncio dun agónico funeral da prensa tradicional. O panorama dos medios é, polo tanto, desolador, pero non hai que confundir os medios tradicionais co xornalismo. Paradoxalmente, a descomposición das empresas tradicionais, combinado coa revolución tecnolóxica que abarata moitos custes de produción, debuxa un terreo no que nunca ten habido tantas oportunidades para os novos medios, que desexan a volta ao vello xornalismo, é dicir, o xornalismo independente e creíble de toda a vida. Nesta profesión hai esperanza. Voltar á esencia, ofrecer información relevante propia, elaborada con criterio que a máxima independencia, destinada a cidadáns dispostos a pagar por estar mellor informados, é o camiño. Unha prensa electrónica ou en papel, os novos medios, xurdidos en ocasión da ruína dos medios tradicionais e levantados en moitas ocasións polos propios xornalistas que se convirten en empresa, buscando nichos temáticos, con empresas lixeiras e costes asustados que buscan o oco deixado polos grandes amos da prensa. Trátase dunha esperanza a deste novo xornalismo que está a nacer en todos os países, con exemplos de certo éxito, como é o caso de Mongolia, xurdida vai facer 2 anos cun capital inicial de solamente 50.000 euros, ou Infolibre, cuxo director Jesús Maraña teremos no Ateneo dentro de uns meses, e tamén en Galicia, onde os medios tradicionais están sumidos na mesma crise general, están a xurdir novos medios que, ademais dun plantexamento novo, están dando saída a un dos grandes problemas da prensa galega, o afastamento do idioma propio, algo que é realmente a asignatura pendente do periodismo da transición en Galicia. Hoxe temos connosco a 4 xornalistas representativos desta loita vital pola supervivencia. 2 veteranos, Xosé Manuel Pereiro, presidente do Colexio de Xornalistas de Galicia nos últimos 6 anos, experimentado periodista de radio e da Televisión Pública Española, correspondente e redactor do País en Galicia e actualmente impulsor dese novo produto tan fresco que se chama Luces. Realmente o último intento pola normalización do xornalismo de opinión en Galicia. Caetano Díaz, un xornalista de raza, o que tiven a oportunidade de traballar moitos anos, que foi director do primeiro e único xornal en Galicia, en galego, desaparecido fai un tempo, Galicia Hoxe, que é actual subdirector del Correo Gallego. Un periódico tradicional, pero un periódico en algunha medida temático, centrado no local, que ten moito futuro. E tamén temos con nos a 2 desos xornalistas que poderíamos denominar nativos digitais, é dicir, profesionais que dominan ampliamente as novas tecnoloxías da comunicación. Olaia Rodil, redactora de Sermos Galiza, un periódico digital enraizado na esencia do país, e Iago Martínez, que é coordinador desa revista na que tamén participa Pereiro, a revista Luces. Coido que con este plantexamento e estas persoas que temos hoxe aquí na mesa podemos realmente presenciar un debate interesante. Nada máis. Ten a palabra en primer lugar Xosé Manuel Pereiro. Muchas gracias, José Ramón, muchas gracias a todos ustedes por
encher este espacio. Eu gusto estar máis xente, ver máis xente aí que aquí, que non pasa sempre estar máis xente no público que nas mesas. Ben, eu venho falar da miña revista porque a mí gusta moito falar de xornalismo, pero sempre que vou falar de xornalismo, como decía Galbraith, das prediccións económicas non vou porque saiba que vai pasar no xornalismo, sino porque me piden que fale o que escriba de xornalismo. Ninguén sabe que vai pasar co xornalismo. O que vai pasar co xornalismo depende de ustedes. A mí pareceme que é unha moi boa época para o xornalismo e moi mala época para os xornalistas. É moi boa época para o xornalismo porque a xente sigue querendo escoitar historias, sigue querendo saber que pasa, sigue querendo que lle conten o que pasa. Tamén é certo que hai moita xente que quere máis que argumentos e munición, pero fundamentalmente penso que a xente sigue tendo esa pulsión por coñecer e por saber historias e por saber que é o que lles están ocultando. Iso é fundamental. Despois, bueno, estes gurús que din o periodismo en papel acabarase o 17 de setembro de 2020, que a todo isto meu aniversario, bueno, aproveito para comentarles e para que me feliciten e tal. Eu non sei, eu non entendo, non me imagino eu o director xeral de Citroën dicindo que o motor de explosión non ten futuro. Sin embargo, hai editores que sí que fan. E, sobre todo, como lle dixo o conselleiro delegado del Economist aos editores españois hai un par de anos, ustedes están encaminándose a un negocio do que non saben nada e afundindo un negocio do que sí saben. Evidentemente, o futuro é digital, pero o presente é digital, en papel. Eu penso que o xornalismo non é un problema de soportes. Se en calquera outro ámbito da produción de calquera cousa, seguindo o exemplo dos coches, se o director xeral de Citroën ou de calquera outra fábrica lle din que o que se ten que encargar é de diseñar os coches e inmediatamente o que queira comprar un coche o único que ten que facer é darle un botón e ter na casa e se acabaron as materias primas, se acabaron o transporte, se acabou os gastos de concesionario e o ter que vender, calquera empresario penso que aplaudiría cas orellas. Os editores non. Os editores dixeron que tiñan un enemigo en casa. Digamos que se tiñan que queixar eran os distribuidores e os quiosqueiros, pero os editores non. Ou tiñanse que queixar en todo caso os impresores, pero os editores non. Eu non teño, digamos, eu sigo comprando periódicos, pero a verdad leos ao final ou leos mentres almorzo, pero sigo lendo, fundamentalmente leos en formato digital, sobre todo porque non teño que amorealos e facer como o meu avó, que lea o periódico independentemente da data. Estamos, porque o que te interesaban eran as historias. Un dos lemas que temos na revista é que a actualidade está moi sobrevalorada. A actualidade xa non la contan, xa está en Twitter, está nas radios. Si teño que apostar por dúas cousas, eu diría que o papel quedará reservado ao micro e as cousas moi locais, e as cousas moi locais porque, digamos, as relacións grandes non terán esa capacidade, non serán tan grandes como para atender o local, e tamén as cabeceiras de referencia. Posiblemente non serán diarios, posiblemente serán convidados semanais, só se verán os fines de semana, o resto será digital, pero non me fagan caso ningún, quer dizer,
eu nunca xoguei en bolsa, nunca xogo a lotería, nin as quinielas, nin nada disso. Como evidente son fatal. O que sí é certo é que decretar a morte dun soporte é quererse facer o moderno, sinceramente. Nos, por que facemos unha revista en papel? Eu son un colgado das novas tecnoloxías, teño moito na casa, deixa eso, cando se come non se anda, son como un pequeno, non? Cando se come non se anda no móvil, etc. E o mellor que nos pasou aos xornalistas foi internet. Antes, se tiñamos que escribir Schwarzenegger, tiñamos que chamar a algún amigo que soubera alemán ou algún cinéfilo. Agora, todos sabemos como se escribe Schwarzenegger. Antes, servicio de documentación había en 2, 3 xornais. Os demais non tiñamos servicio de documentación. Para eso estábamos veteranos, para saber, que era aquilo da Loapa. Internet cando naceu a Radio Galega, ainda mandaban cintas por Castrolí. Agora nos podemos mandar un telexornal inteiro por correo electrónico. Que pasa? Nos decidimos facer unha revista en papel por unha razón, porque nos queríamos cultivar un xénero desde hai moito tempo que xa non se cultiva nos medios por dúas razóns. Non se cultiva porque é un xénero caro, que é a reportaxe. Eu sempre fago o mesmo chiste, que eu quería facer Rolling Stone e Rivas quería facer New Yorker, non? Entón temos aí unha certa colisión que cada un que quere facer. Quero facer esa reportaxe longa que só se fai a veces nos extras dos domingos, dos xornais, porque hai moitos xornalistas que os que teñen emprego e os que, sobre todo, non, porque xa son maiores ou por outras razóns, están fartos das noticias de 60 liñas e punto. E, sobre todo, están fartos de ter que facer noticias que en realidad non fan eles, sino que fan os gabinetes de comunicación, que eles, botan o mollo, non lle poden facer nada, porque como a noticia esa fixo a alguén que ten máis tempo que eles, sabe máis deles dese tema e por riba cobra máis que eles, non hai nada que facer. Por eso, normalmente os medios de comunicación son taboleiros e por eso normalmente non teñen interés. Nos queríamos facer unha revista xornalística e pensamos que eso podía ter interese. Sospeitábamos, nunca tivemos un plan de negocio. Bueno, tivemos un plan de negocio dun dos membros do comité de relación que fixo un máster e fixo un Excel enorme. E o Excel témolo por aí, pero non se cumpliu nada do que estaba no Excel. Falamos así con xente, falamos con Iago, tiñamos claro que necesitábamos a Iago porque alguén ten que traballar aquí nesta revista. E fixemos un comité de relación en que non somos todos xornalistas. Explicamos un pouco de cada... Temos un editor, que é Antonado, xente un pouco de distintas cousas. Temos un par de especialistas en novas tecnoloxías. E a todo mundo que lle dixemos queres escribir, queres fotos, todo mundo nos dixo que sí. Entón dedicamos a buscar cartos e ninguén nos dixo que sí. Pero ningún can, vamos. Claro, tampouco ofrecíamos nada, ni salvar a patria, ni facer nada. Queremos facer unha revista, a xente dicía, mal será que sendo tía Rivas está, nada, ningún can. Entonces, o do Excel dixo, bueno, que en realidad tampouco necesitamos cartos. Bueno, si digo Excel que non necesitamos cartos, non, porque si isto pode se manter a base de suscriptores. Bueno, entonces lanzamos unha campaña, que algún de vostedes posiblemente picou, que dixemos, bueno, si nun mes salimos, íbamos a salir de toda maneira, porque xa anunciamos e que era fatal, unha xente así xa de unha edad, decir que vai facer unha cosa e non a facer, era moi mal, non? Pero dixemos, podemos salir con 500 suscriptores nun mes, a ver si, non era tanto por os cartos, que tamén, sino para ver si era un pouco unha prova de lume, de a xente interesará isto ou non.
e os 300 primeiros estuveron unha semana e acabamos o mes con 700 e pico. Entón, claro, dixo, non, pero agora hai que facela, porque senón devolver os cartos a todos estes señores queda fatal. E empezamos a facela. Despois enterámonos de que, por exemplo, a revista Newsweek, que desaparecera como papel había un ano, pois decidiu volver a facer unha revista de 60 páxinas, unha cousa, en realidad, mínima, baseándose nos escritores. E despois vemos cousas como unha información na revista, no periódico de Guardian, en que, sobre o que eles chaman o fenómeno post-digital, falando de revistas en New York, como American Reader, como N+1, que son revistas que editan 8.000 exemplares. Non está mal. É dicir, que editen 4 veces a nosa tirada para Nova York, e en inglés, cando nos editamos esos 2.000 en Galicia. E entón, bueno, nos fixemos en papel porque considerábamos que era maneira de facer algo que se está, digamos, olvidando, unha costumbre que se está olvidando, que é pagar a xente que traballa nos periódicos e nos medios de comunicación. E esa é a maneira de facelo. E tamén decir que a xente que se estamos cobrando por algo, se estamos dando unha revista que nos pensamos que é de calidad e lle cobramos, bueno, ben, porque consideramos que hai que pagar, non? A información non é algo de balde, que a información non é nada, non é siquiera cómoda. A información que se traga como dunha maneira pasiva non é información, é entretenimento, é placebo, é outra cousa. A información exixe unha aprendizaxe, exixe un debate interno con un mesmo. Entón descubrimos, a xente enseñamos, nós aprendemos o valor do obxecto. Cando presentamos a revista de Madrid, bueno, digamos, había 150 persoas, había xente que a traía forrada en plástico, como cando nos forrábamos os libros de estudiantes. Bueno, eso pode ser unha crítica a que non este plastificada, pero sobre todo a xente quere ilustrar. En Bos Aires hai cadeas de xente que chega, lea, pasallou un, pasallou outro, así hasta cadeas de 6 persoas. Eso, todos os problemas de distribución, de xente en Bos Aires, en Dakar, hai un suscriptor en Dakar, hai outro en Vancouver, toda esa xente paga 18 euros por la revista. Pero quere tela, sería moito máis fácil, mira, damos o PDF, mandamos o PDF, quere ter a revista. Entón, eu penso que o problema non é o soporte, o problema é nos medios de comunicación, como nos coches. Lamento ser o decano do Colexio de Xornalistas e estar poñendo estes exemplos, pero é así. Hai cosas que a xente quere e hai cosas que a xente non quere. Ninguén se acorda de grandes experimentos digitais que fracasaron, con moitos cartos detrás, Soitu, ou Soitu, non sei como era, Terra.es, Corriente Alterna, creo que se chamaba aquilo que hacía Wyoming, e fracasaron. Non todo o papel morre, non todo o digital triunfa. Todo isto sin desmentir os datos que dixo Xosé Ramón, que eu tamén, cando escribí, eu tamén dicíamos eses datos. O importante é que os periodistas teñamos claro que o noso compromiso é co lector e ca realidade, e ca realidade hai dos tipos de realidade, a que alguén quere que se saiba e a que alguén non quere que se saiba, e optar por unha, e depois saber que o único compromiso que ten o xornalista é a xente que quere ter esa revista na mão. E iso para mí é o segredo. Moitas gracias.
Boas noites, como Pereiro, moitas grazas por estar ustedes aquí. O primeiro, decir que me encanta este baño de optimismo do amigo Pereiro, que me gustaría compartir, pero xa lles advirto que nestes dous escasos folios a miña visión non vai moito por aí. Fundado no ano 76 do século pasado, La República é un dos diarios máis novos e tamén máis importantes de Italia. Vende a cometer unha transformación fonda de deseño de contidos para lle dar máis importancia ao periodismo de investigación, e iso, co que todos soñamos, é que tan complicado é de facer. Ezio Mauro, o seu director, explica a nova etapa nunha carta que comeza así: un periódico non pode permanecer inmóvil mentre o mundo cambia. Pois ben, aquí en España o mundo cambia tamén e está a levar por diante o periodismo tradicional. O informe anual da profesión periodística editado pola Asociación da Prensa de Madrid detalla que entre 2008 e 2012 pecharon 197 empresas periodísticas, das que dúas foron axencias de noticias, 22 diarios, 7 digitais, 10 gratuitos, 4 radios, 20 televisións e 132 revistas. Todos sabemos que os medios de comunicación son un sector en plena reconversión e que soportan dende 2012 un diluvio de expedientes de regulación de emprego. O número de periodistas no paro, até finais de 2013, supera xa os 30.000 e triplica o número de despedidos no 2011. Sempre segundo os datos da APM, dende o comezo da crise naceron 376 medios, dos que 348, é dicir, o 92,5% son digitais, e só 28, un raquítico 7,5%, son medios en papel. Entre eles, a fermosa aventura de Luces. O 30% destes novos medios dedícanse á información local. A principal das súas debilidades é o reducido tamaño das redaccións, con cadros de persoal de entre 1 e 3 profesionais en máis da metade deses medios. Tamén adolecen de escasa consolidación e dunha forte dependencia da publicidade. The Guardian fala dunha revolución dos novos medios digitais na prensa española e dun desafío para a vella escola. Pode ser, o que eu vexo é un presente moi complicado e un futuro incerto, sobre todo para os periódicos en papel, auténticos dinosauros en serio perigo de extinción. Os tempos son malos para a lírica do periodismo ao servizo da sociedade e son imposibles para a épica da información independente. O que estamos a vivir é precarización pura e dura, precarización dun traballo condicionado por todo tipo de poderes que se creen con dereito a dictar as noticias e que de feito as dictan, precarización dun salario xa a baixa, exercizo tras exercizo, precarización das ferramentas que precisan os profesionais, precarización, en fin, dos cadros cada vez máis adelgazados. Hai saída, hai futuro? Haberá, pero xa nada será o mesmo. O que toca agora é resistir. Sinto non poder poñer luces nun escenario a escuras pola crise e polos erros propios. Moitas gracias. Moitas gracias, Caetano. Pasamos agora a unha nova óptica, a deses xornalistas que xa naceron en plena digitalización e que, desde logo, aportan unha nova perspectiva. Neste caso, Laia Rodríguez, que é impulsora, redactora de Sermos Galiza, que é unha publicación digital. Obrigada. Boa noite a todas e a todos. Antes de máis, agradecer a Luces que nos permitise partillar este espazo, tanto coas persoas que me acompañan na mesa como a con vos. Un traballo difícil de defender o xornalismo digital, non? Mais a primeira vez que collí un ordenador tiña 11 anos e dende aquela pasaron unha dúcia de anos e todo se remexeu completamente, non? No entanto, eu creo sí que é o futuro do xornalismo. Imos intentar ver por qué, mas tamén porque eu coido que o papel non vai desaparecer. Sermos Galiza, neste caso, representa un modelo de negocio combinado. Temos un diario digital, mas tamén un semanario en papel. E creemos que esa é quizá esa combinación para que isto se manteña no tempo. E Sermos Galiza nace hai alrededor de 2 anos, a piques estamos xa de cumprilos, e iso cando botamos a andar o diario digital. Levábamos un ano, o grupo promotor, que integrábamos 13 persoas, procurando axuda entre a poboación deste país para podermos botar a andar esa ilusión, non? Que todas tiñamos. Conseguimos un capital social de 300.000 euros en tan só un ano,
con 900 accionistas que aportaban dende 100 euros até 1000, por exemplo. Aí démonos conta de que había fame sobre todo dun xornalismo crítico, dun xornalismo independente, mas tamén dun xornalismo que tivese por bandeira a lingua deste país, non? E eses eran basicamente os dous obxectivos que deron xermolo a este proxecto xornalístico, non? Devolver a lingua galega aos quiosques despois de que fora anavallada polo desleixo institucional e tamén pola falta de compromiso, meu entender, por parte da poboación galega, mas tamén devolver esa voz propia desde todas as perspectivas, non? Aos quiosques, mas tamén a ese espazo digital, non? A voráxime que é a rede. Dende esa perspectiva, nos botamos a andar un proxecto que como ben dicía, aposta nese novo soporte que é o xornalismo digital, mas que, como apuntaron ben as persoas que me precederon, ten unha eiva, quizáis, non? Que non somos capaces, até o momento, de desenvolvermos un modelo de negocio que permita o propio sustento, non? Que a rede permita que poida fornecerse de recursos económicos ao propio proxecto. Nese sentido, decidimos que o mellor modelo de negocio era combinarmos eses dous aspectos, non? Sacar un semanario en papel que se pudese mercar, que servise de fonte de ingresos e despois pularmos polo xornalismo digital por unha cuestión básica e fundamental. O nacemento da rede democratizou absolutamente a información. Hoxe todo o mundo pode informar, en grande medida froito do xurdimento e o desenvolvemento ao máximo das redes sociais. Hoxe ti con un soporte Android podes estar ao pé de rúa onde este a acontecer calquera cuestión, lanzar unha imaxe, deitala na rede e que empece a moverse cunha velocidade abraiante, non? Mas tamén permite, nese sentido, estar ao pé da noticia, ademais en tempo real. O outro día vivíamos aquí en Santiago de Compostela, na Rúa do Orrio, unha batalla campal entre a frota do cerco e a policía española, non? Eu creo que ese é un dos grandes exemplos de como se pode estar a informar minuto a minuto a calquera persoa que estea en calquera parte do mundo, porque nos estaba recheando, no caso de sermos Galiza, persoas de todo o Estado, por exemplo, e máis alá das nosas fronteiras, persoas galegas que nos seguen e que están emigradas. Esa é a grande virtude do xornalismo digital hoxe en día. Non hai que agardar, como había que facer hai tempo, para coñecer unha determinada situación e para reaccionar a ela, non? Podemos ser testemunhas dun determinado feito e, ademais, facermos unha información en tempo real recollendo tamén as reaccións a eses momentos. Mas, como dicía ao comezo, se ten un problema e é que neste país, na maior parte do mundo, desenvolveuse o xornalismo digital con esa concepción do acceso libre á información, non? Prácticamente moi poucas persoas están dispostas a pagar pola información que se difunde a través da internet, e iso é un problema, evidentemente, para a imprensa, porque nos precisamos facer un xornalismo de calidade, mas tamén un xornalismo profesional, e a profesionalidade hai que pagala, todas temos que comer a fin de mes, non? E hai que pagalo, ademais, non con traballos nin postos de traballo precarizados, senón que as persoas que traballamos no xornalismo merecemos, como calquera outra traballadora ou traballador, un salario digno. Nese aspecto nos botamos a andar un semanario en papel que ofrecese unha información diferente, unha información máis repousada, de análise, non tan pegada á actualidade, pero que sí que introducise eses elementos que permitisen ás lectoras e lectores de Sermos Galiza ter certas variables que te permitan construir unha opinión a respeito das cousas máis ampla, non? Un xornalismo máis devagar, máis traballado. Esa é a fórmula que nos botamos a andar hai 2 anos e agardamos poder seguir a mantendo no tempo. Nos coidamos que é quizáis a fórmula, polo menos até o momento, que pode facer manter esas dúas partes do xornalismo, mas coido, e isto é unha opinión moi persoal, que agora mesmo o xornalismo sen a rede non pode ser concebido. Non pode ser porque, ademais, unha boa parte da poboación, entre a que eu me incluo, somos
pois como dicían, non? Persoas que nacimos xa pegadas de alguna maneira a un ordenador e demandamos unha información en tempo real, unha información viva, unha información dinámica que ademais te permite interactuar moito cos teus públicos, non? Esa é outra das grandes virtudes do xornalismo digital. As redes sociais e outras ferramentas de interacción permitiron que ti poidas obter un feedback tamén en tempo real, cometer un erro que te corrixan desde Twitter, por exemplo, ou que mesmo se che complete a información a través desas redes sociais ou de calquera ferramenta digital que te permita comentar dentro dese espazo virtual. Eu creo que por aí estará o futuro do xornalismo tamén, máis compre quizáis que repensemos, que traballemos un pouco máis o modelo de negocio digital para intentar que se sosteña por si propio, sempre cando eu creo que o papel non acabará por desaparecer, si se reformulará, evidentemente procurará novas fórmulas máis especializadas, pois iso, revistas como Luces ou semanarios como Sermos Galiza, máis agora está a ollada posta na rede e cando menos nos quixemos agarrarnos a ese tren e non soltar. Pola miña banda, pois nada máis, obrigada. Olaya, e ten a palabra Diego Martínez, que é o coordenador da revista Luces e que nos vai a falar do seu proxecto. Sí, en parte. Boa tarde a todas e a todos, pois, como xa Pereiro fala do noso libro, pois eu podo permitirme algunha licenza. Encantaría que fose certo eso de que son un nativo digital, pero non son un nativo digital, non podo decir que coñecín internet tan axiña. No meu caso, creo que o primeiro contacto coa rede foi xa na facultade. Se non tivese 34 anos, probablemente tampouco teria vivido a desaparición de varios medios de comunicación, un ERE, o desmantelamento de delegacións, etc. O título da convocatoria de hoxe, que é de Pereiro, tiña trampa, non se trataba de falar tanto da función de xornalismo, que sería un tema ben acaído, ben oportuno para o tempo que vivimos, senón de falar precisamente do papel do que está feito en Luces. Eu vou intentar falar brevemente, humildemente, do papel como hipótese, como unha hipótese entre outras moitas hipóteses no campo da información. Habería que comezar coa fábula. En parte xa Xosé Ramón Pousa na súa presentación falou do diagnóstico desa fábula que era o modelo de negocio, o mundo da prensa escrita. O profesor británico Paddy Coulter resumía esa fábula no pacto coas clases medias. A prensa escrita era o resultado dun pacto coas clases medias que a cambio de moi pouquiños cartos, os xornais iban a ser unha cousa bastante barata, delegaban nas entón chamadas empresas informativas a tarefa de informar a cambio desa pequena cantidade e do consumo de publicidade. Da fábula non queda nin o espectro e das premisas da fábula tampouco queda absolutamente nada. As empresas informativas, como ben explicou Pousa, xa son outra cousa, teñen bastante máis que ver con fondos de investimento que co modelo tradicional de empresa informativa. A publicidade nos medios de comunicación clásicos tamén desapareceu. O último dato que teño é do primeiro ciclo da crise, 2007-2011, creo que a reducción de publicidade andaba polo 30% e chegaba ao 50% no caso dos medios escritos. E por último, tampouco quedan clases medias. Que dá o espectro das clases medias. O que eu creo que pasa a mellor metáfora para explicarnos dende fora da academia, é dicir, como tratamos de explicarnos os traballadores e as traballadoras da información que é o que está a pasar, a mellor metáfora é a reconversión. Os medios de comunicación, a industria da información, padece unha reconversión, e como as outras reconversións é en realidade unha liquidación. Hai desplazamento de capital, hai unha transformación da cadea productiva que o que produce é un desemprego brutal. Creo recordar que nese mesmo período de 2007-2011 no Estado español se destruíron 4.800 postos de traballo en medios de comunicación, dos cales 1.700 aproximadamente eran de xornalistas. Hai unha enorme masa de man de obra que queda programadamente obsoleta. O produto sae claramente empobrecido. Son redaccións máis pequenas, en condicións moitísimo máis precarias. Aquí o noso carón, en Galicia, medios considerados aínda de referencia,
pagan polo mesmo traballo e os mesmos traballadores un 80 ou un 90% menos que hai un ano, no caso dos xornalistas freelance. Esa é digamos, os restos que deixa ese proceso de reconversión na industria da información. A única diferencia ou a diferencia fundamental entre as reconversións do sector naval e a reconversión da industria da información é que na comarca de Ferrolterra teñen bastante claro que son ou que eran, son traballadores desposuídos. Nós non o temos tan claro. Empezamos a ter agora a base de padecer eres de extinción ou recortes salariais, pero até agora pensábamos que éramos profesionais liberais ou casi artistas da información e que nunca éramos vítimas de procesos de reconversión, non perdíamos postos de traballo, en todo caso, éramos o custo colateral, pois, non sei, da decadencia moral de Occidente, da baixa de índices de lectura e, por tanto, de certos vicios da poboación antes ilustrada, ou, peor aínda, vítimas do asedio ao dereito á información, ou vítimas tamén da falta de apoio institucional ou de agarimo social pola lingua. En realidad somos traballadores, pero non queríamos sabelo, nin obrar en consecuencia. Digo isto por unha razón, porque a miña hipótese para o papel, ou o que eu poida dicir sobre o papel ou sobre o xornalismo é a opinión dun traballador. Así que non sei nada nin de Excel, nin de modelos de negocio. Eu sei o que quero ser, o que quero facer, e creo que podo poñer sobre a mesa algunhas das reflexións que os traballadores da información temos que facer hoxe se queremos dedicarnos a eso e non, definitivamente, renderse e dedicarse a calquera outra cousa, que as condicións non son boas en ninguna parte, pero hai algunhas outras actividades que non son o xornalismo. Eu creo que desde o punto de vista dun traballador, ou se preferides un sintagma máis brando, unha máis no precariado ilustrado, temos que pensar tres frontes para o xornalismo. Unha fronte económica, unha fronte tecnolóxica e unha fronte política. Con fronte económica refírome a algo que xa se falou nesta mesa, como vivimos, como podemos vivir do noso traballo, e do outro xeito, como podemos garantir un certo retorno económico pola actividade que facemos. A fronte tecnolóxica ten que ver con que tecnoloxía escollemos, hai varias, que tecnoloxía escollemos para conseguir ese retorno económico. E a terceira fronte é a política, entendendo política neste caso con a que suxeito servimos e de que maneira dialogamos ou que pacto establecemos con ese suxeito. Eu creo que o papel hai moitas maneiras de dar resposta a esas tres frontes, moitas hipóteses, e curiosamente contra o que di o sentido común mayoritario, mesmo nos medios de comunicación, os grandes pregoeiros da extinción do papel, mesmo da extinción do xornalismo, son os conselleiros delegados das empresas informativas, que evidentemente están nun nivel salarial moi diferente do meu e de todos os restos dos traballadores da administración e, por suposto, dos que veñen detrás. Pois contra o que di ese sentido común, o papel tamén é unha hipótese, tamén permite dar unha resposta específica nesas tres frontes e articular proxectos periodísticos, probablemente cativos, unha certa escala pequena, pero que poden ser operativos. Por que o papel funciona como hipótese económica? Pois por algo que tamén se dixo nesta mesa, porque o digital ten uns custos extraordinariamente baixos, pero tamén é extraordinariamente difícil obter un retorno. O digital, por desgraza, na inmensa maioría das ocasións, non vale nada. É moi difícil rendibilizar o esforzo que se fai no medio digital. O papel, ao contrario, probablemente porque arrastra imaginarios e é unha tecnoloxía que se dá por obsoleta e que ten algo de reliquia, permite cobrar polo produto. E Luces é un produto que eu considero, dende a perspectiva dun profesional de 34 anos ex clase media, é caro, 10 euros é caro. Me parece un importe para o tempo que vivimos e o noso poder adquisitivo é caro. Pero, misteriosamente, hai unha porción de xente que está disposta a pagar 10 euros e en Madrid
a xente que traía a revista forrada de plástico dicía que pagaría tamén 15. Pois nada, falamos e sacamos outra revista. Eso é extraordinariamente difícil de conseguir. Hai medios digitais que fan un traballo excelente, que ademais son unha boa idea ou son unha idea innovadora e desgraciadamente non conseguen rendibilizar ese menor ou maior esforzo que se fai por construir eses medios. E o papel sí que o permite, non só no caso de Luces, sino en moitos medios de comunicación, e hai ademais unha nova vaga de medios en papel que conseguen, grazas a ese pacto, rendibilizar e pagar polo traballo, que é a outra cousa, ademais do papel, que o sentido común mayoritario na industria considera obsoleto, que é cobrar polo traballo que fai un xornalista. Porque o papel é, ademais, unha hipótese tecnolóxica, porque é unha tecnoloxía. É outra tecnoloxía, é unha tecnoloxía, se queredes, residual, pero é unha tecnoloxía, e como toda tecnoloxía, permite unha relación con o mundo e un tipo de lectura. E tamén descubrimos, un pouco intuitivamente, porque nós non sabemos nada de Excel, que había tamén unha porción de xente a que lle seguía interesando ler o mundo a través desa tecnoloxía que é o papel. O papel ten moitísimos defectos que foron pulverizados polas tecnoloxías digitais, escasamente interactivo, demasiado sólido, caduca axiña, non é flexible, pero é acolledor co relato. É probablemente a mellor tecnoloxía para certo tipo de relatos, para certo tipo de, se queredes, de xestualidade. O que determina ás veces a maneira na que lemos, había un teórico da comunicación literaria que definía os xéneros en función da postura que nos moven a adoptar para ler. Pois o papel é tamén inductor dunha xestualidade, dunha postura para ler para unha lectura máis devagar, máis longa, cansa menos a mirada e, sobre todo, que permite construir unha arquitectura ad hoc, no noso caso, somos os privilexiados, quixemos facer unha revista na que cada rúa ou cada praza do mapa de Luces se construíse para unha peza en particular. Non hai maqueteiro. Maqueteiros teñen moitas virtudes, pero para os que nos gustan as publicacións en papel, poder traballarse en maqueteiro é un privilexio. Os procesos de produción son moitísimo máis lentos, pero nos permiten construir a mellor casa, a mellor rúa, o mellor auditorio, para cada un dos textos que publicamos na revista. Así que tamén se valida o papel como hipótese tecnolóxica. É unha tecnoloxía caída para unha determinada maneira de facer o xornalismo que a nos parecíanos que se podía facer en Luces. E por último é unha hipótese política, e insisto en que entendo a hipótese política de maneira bastante branda tamén. É certo que as tecnoloxías digitais permiten tecer comunidade, porque son interactivas, porque acontecen en tempo real, porque permiten esa interacción case ao minuto a que se refería Olaya, porque efectivamente son democráticas e democratizadoras, pero curiosamente descubrimos que o papel tamén ten unha capacidade para tecer comunidade, con ferramentas completamente distintas, que eu creo que se resumen en que o papel, hoxe, en 2014, permite ou induce a unha relación afectiva, que rara vez se dá nos medios digitais. Luces, ademais de que xa non existen publicacións exclusivamente en papel, todas as publicacións en papel son tamén publicacións digitais, na medida en que están na rede. No noso caso, deliberadamente, solo como escaparate, e como temos un canal de interlocución cos lectores ou coa comunidade. Pero que a comunidade no papel ven de seu. Non é necesario dedicar moito tempo á interacción, porque o papel, por todas as características que decía antes, por ser case unha reliquia, por ter algo que nos comunica con ese mundo da artesanía, pola aura, xenera en por sí unha comunidade, que é a comunidade dos adoradores do papel, ou dos adoradores e as adoradoras dunha tecnoloxía obsoleta que permite un tipo de relato que foi expulsado dos medios digitais, que funcionan moito mellor na atomización, no hipertexto, etc. Así que, ao final, o papel, tecnoloxía obsoleta, segundo o sentido común mayoritario, permite sacar adiante ou nuclear pequenos proxectos periodísticos. Insisto, non de pequenos, vai a pensar que estou dicindo aquí que o papel ven resolver todas as contradicións da comunicación periodística no século XXI, en absoluto, pero é unha hipótese válida
Sabémoslo nós, que estamos ainda fabricando o número 5, e sabeno outra moita xente que tamén está sacando adiante medios en papel. Nalgún caso, e xa remato, recuperando medios en papel que foran pechados polo capital golpista hai 75 anos. Este domingo eu fun ao quiosco, aparte de mercar El Mundo, sin que sexa de precedente, para ler a Pilar Urbano, zoupándolle ao rei Juan Carlos, fun tamén a mercar El Heraldo de Madrid, que se volveu a publicar de maneira extraordinaria un solo día, despois de 75 anos. Aos impulsores desa edición extraordinaria, que aos que somos afeccionados ao papel, que nos dá unha envexa tremenda, e eu non deixo de pensar en que cabeceira podemos recuperar en luces nos próximos 6 meses, son algúns deses novos medios, na maioría medios digitais, outros medios exclusivamente en papel e a maioría deles medios digitais que teñen, ademais, publicacións en papel, como el diario.es, por exemplo, ou Infolibre, que ten unha edición en papel que tinta libre. Probablemente teñen eses medios digitais que aparentemente funcionan ou son hipóteses razoables como medios digitais, teñen edición en papel por todo isto que estaba dicindo, porque son unha hipótese económica, son unha hipótese tecnolóxica e son unha hipótese política. Un dos artigos que se publicaba aí en El Heraldo de Madrid, un dos últimos artigos que firmaba Javier Bilbao, que é un dos redactores e socios impulsores de outra revista en papel, Jotdown, que tamén ten unha edición na rede, daba outra razón a engadir as miñas 3 hipóteses para defender o papel como soporte. Decía que renunciar ao papel é renunciar ao privilexio de que choqueimen, recordando esa gloriosa tradición de publicacións queimadas. Por desgraza para nós, merecer o privilexio de que chequeimen o papel xa non depende do soporte, depende ao servizo de quen e de que maneira poñas ese soporte. Oxalá, polo menos unha man de páxinas de luces algún día mereza ser queimada, polo poder, non polos traballadores. Gracias.